Como decíamos, hoxe, venres, día 26, é o primeiro día da campaña electoral que comezou coa tradicional pegada de cartéis esta pasada madrugada, ás 12 da noite. A tradicional pegada de cartéis de onte a noite deu comezo unha campaña electoral única e distinta a todas anteriores. E non só é pola data do 12 de xullo, a primeira vez que terán lugar uns comicios en pleno verán, senón porque se van a celebrar durante unha pandemia. A pesar de estar na chamada nova normalidade, tanto a campaña como as votacións terán que celebrarse baixo rigorosas medidas de hixiene sanitaria. Onte, na Praza Maior do Carballiño, deronse citas simpatizantes, concelleiros, alcaldes e autoridades de varios partidos que concorren ás eleccións como o PSDG PSOE, que di arrincar a campaña con forza, ilusión e ganas de cambiar o futuro de Galicia e afirman que é a hora das oportunidades do estado de benestar, da sanidade, educación públicas e de oportunidades para os galegos. Ilusión de sempre, con ganas de transformar este país. E, bueno, pois ahora quedan dúas semanas de traballo intenso, duro, para tratar de chegar á maior parte da cidadanía, que o noso mensaxe cale e que a cidadanía pois tome a mellor decisión para este país, que, dendo o noso punto de vista, é votar ao Partido Socialista. Tras a estatua da Pulpeira do Carballiño, tamén congregáronse votantes, autoridades e alcaldes populares da comarca para apoiar o seu partido e dar o pistoletazo de saída á campaña electoral coa pegada do primeiro cartel que fixo o voceiro do Partido Popular do Carballiño, Ricardo Perea, quen tiña moi claro que o seu partido ten o mellor candidato e que é o que se vai a comprometer co desenvolvemento de Ourense, con máis sanidade, máis servizos públicos e máis infraestructuras. Tradicional día de no que arranca a campaña nesta pegada de cartéis, bueno, imagino que unha campaña no que a pesar da situación pois acolledes con moita ilusión. Sí, con moita ilusión porque pensamos que temos o mellor candidato, o candidato con máis experiencia, con máis probabilidades ademais de ganar estas eleccións, estamos con moita gana de empezar a traballar xa nesta campaña. Na Praza do Emigrante reuníanse os seguidores e afiliados de Espazo Común, así como concelleiros de distintas localidades. Procedía a pegar os primeiros cartéis o candidato número 1 pola provincia de Ourense pola coalición entre Espazo Común, Recortes Cero, Os Verdes e os municipalistas Francisco Fraga, quen afirmaba que se queremos que Ourense teña capacidade de decisión, o 12 de xullo hai que votar por Espazo Común. E é tamén a primeira vez que se presenta Espazo Común a unhas eleccións autonómicas. Somos unha forza nova, unha forza con pouco percorrido ata agora, pero con representación en varios concellos da provincia, e que nos enfrontamos a estas comicios pois con toda a ilusión do mundo, e con todas as ganas, e sobre todo con reto, tentar que esta provincia, que Ourense, teña peso propio onde se toman as decisións. Neste caso, en Santiago, é que ali a voz de Ourense se faga sentir para ver se damos pois mudado a situación desta provincia. Para Pachi Vázquez, o número 1 de Espazo Común no Carballiño, que tamén participaba neste acto, aseguraba que con 9.000 votos terán a chave do goberno galego. Queremos que Ourense, de unha vez por todas, marque o paso na política galega. Só hai unha forza que non lle debe nada a nadie, nin a Coruña, nin a Lugo, nin a Pontevedra, que só está pendiente de Ourense, somos nós, non? Por lo tanto, eu pídolle a toda a xente de Carballiño, non? Que nos axude nesta comarca a conseguir ese número, non? Ese 9.000. Con 9.000 temos un diputado, e ese diputado me comprometo firmemente diante de todos que só vai a defender, e por primeira vez na historia da política galega vai haber unha forza propia de Ourense que vai a defender esta provincia, e que da mesma maneira que con 15.000 votos Teruel decidiu o goberno de España, con 9.000 votos Ourense pode decidir o goberno de Galicia.